Moi boa noite, que tal? Hoxe martes, hoxe 7 de abril, imos coa información local, como cada noite na televisión municipal de As Pontes. Imos, por tanto, comezar hoxe falando de obras de novo no rural. E desta vez falamos concretamente de reparacións de capas de rodaxe en diferentes puntos desa trazado das vías rurais. A Xunta de Goberno Local vén de licitar o proxecto de reparación da capa de rodaxe nas zonas do Rego, o Couce e o Castro, no Deveso, San Pedro do Eume e San Xoán do Seixo. A actuación, na que se van investir 36.130 euros, terá unha duración de 2 meses e afectará 3 tramos de viais de titularidade municipal, nos que se busca mellorar a capa de rodadura e que deste xeito os usuarios conten cunha maior seguridade á hora de circular por estas zonas. En total actuarase en algo máis de 3.300 metros, sendo o tramo do Rego no Deveso o que vai contar cunha maior superficie reparada con case 1,5 km. No Couce, as obras afectarán a un tramo de 1 km e no Castro actuarase en algo máis de 840 metros. Con respecto aos traballos, nos 3 tramos limparánse as cunetas para unha correcta drenaxe do firme, repararánse as fochancas e aplicarase unha nova capa de firme con 3 centímetros de aglomerado bituminoso en quente. Finalmente, colocarase a sinalización horizontal e vertical necesarias. Comezan os recitais de fin de grao, camiño xa deste último treito do curso, e fomos falar do que temos xa mañá, un concerto de fin de grao. O Conservatorio de Música das Pontes abrirá mañá o seu calendario de recitais de fin de grao e que entre esta semana e a que ven unha decea de estudantes do centro de diferentes especialidades pecharán o seu ciclo formativo e por todo o alto, demostrando a súa gran evolución e pericia. Os encargados de abrir este listado de actuacións serán os clarinetistas Antía García de Bizotero, ademais de Sofía Rodríguez, que mañá contarán co acompañamento ao piano de Carla Alvariño no seu recital de fin de grao. O concerto arrincará ás 8:30 da tarde na Casa do Peso con entrada libre. Xa o xoves, dende as 7, e no mesmo escenario, teremos as irmás Sara e Alba López González con flauta e violonchelo. E para pechar abril, o día 17, seguindo coa Casa do Peso como localización, teremos a oportunidade de desfrutar do grupo de saxo integrado por Pedro Fontao, Icía Salgado, Uxía Pita, Carmen Alén e Mateo Meizoso, dende as 7 da tarde. As Pontes é un dos concellos que se suma ás homenaxes ao compositor Marcial del Adariz. En As Pontes tamén teremos un dos diferentes concertos que van pasar pola provincia da Coruña, lembrando as súas mellores composicións. O ciclo de concertos Marcial del Adariz, piano a 4 mans, impulsado pola Deputación da Coruña en conmemoración do bicentenario do compositor coruñés, tamén vai facer parada nas Pontes. Vai ser o día 27 de abril nas dependencias do Conservatorio de Música Profesional das Pontes dende as 7 da tarde. O recital será un dos 5 que dende este mesmo venres se van desenvolver por puntos de toda a provincia ata finais do mes de xuño e cos que se busca render homenaxe a unha das figuras máis importantes da música galega no século XIX e achegar a súa obra á cidadanía. As Pontes sumas así a Ferrol, Betanzos, Vimianzo e Ortigueira, puntos polos que tamén pasará este ciclo, cun repertorio no que se vai poder desfrutar de pezas como a Dantino, Minueto e Trío, a Marcha Fúnebre Opus 3 e 2 sonatas completas para piano a 4 mans xunto con 3 marchas. O concerto será de entrada gratuita ata completar aforo. Nova presentación literaria, seguimos saindo a unha por semana, desta vez é María Timiraos, unha escritora pontesa, unha autora, desta vez é o seu primeiro libro de feito, María Timiraos, de As Pontes, aunque vivindo Ortigueira, que nos presentará Non me rompí del todo. A Biblioteca Ribera Rouco acollerá este venres unha nova presentación literaria con autoría local e que tras Taida Picos, Cristina Arias ou Anxo Vidal, agora imos poder coñecer o traballo de María Timiraos, unha pontesa afincada en Daianos en Ortigueira e que vende sacar a súa primeira novela. Non me rompí del todo é o título dunha obra que ten a súa experiencia vital como protagonista e que arrancaba nun principio como terapia, pero que co paso do tempo rematou converténdose nun proxecto que saía á luz o pasado mes de febreiro. Saúde mental, situacións complicadas, depresión, bullying, son algúns dos temas que se recollen nesta publicación e que xa se presentou en Sociedade en Ortigueira. Agora María Timiraos dará conta desta obra ante os seus veciños e veciñas nun evento que terá lugar o venres dende as 8 do serán na Biblioteca Municipal e que estará aberta a todo o público. Volve ao Teatro Amador, parábamos a semana pasada por mor desa festividade da Semana Santa, agora sí, segunda obra que nos chega dende a Mariña. O ciclo de Teatro Amador volverá a subirse este sábado ao escenario do Auditorio Municipal Alobi. Será da man da segunda das propostas do cartel deseñado para esta edición dende a Concellería de Cultura e o grupo que máis ten, e que chega de Viveiro, co grupo de Teatro Andanzas. Baixo a dirección de Francisco Olivares, a formación da Mariña vai representar a comedia para adultos Los hombres no mienten, unha adaptación do clásico de Erika Sus, galardoada co Molière no 2010 como mellor texto de teatro do ano.
Los hombres non mienten é unha historia para o público de 18 anos en diante e onde a relación de parella é o punto de partida. Pablo e Silvia son os protagonistas desta historia, un matrimonio que leva 25 anos xuntos e que en medio dunha desafortunada discusión comezan a falar sobre a infidelidade, a traición sentimental e a sinceridade neste cuarto de século como parella. Iso leva a Pablo a sospeitar da súa muller e dunha posible relación co seu mellor amigo, o que convida a cear para sonsacarlle a verdade sobre esa suposta infidelidade. O desenlace deste enredo sentimental coñecerémolo o sábado dende as 8 no Alobi. A entrada, como sempre, será de balde e pode descargarse na web aspontes.sacataentrada.es ou retirarse na propia billetera do Alobi o mesmo día do espectáculo denantes do seu inicio. E adiantamos xa, para que faga esos plans, se así o desexades, a oferta de cine desta fin de semana. Como sempre, oferta de cine ambos os 2 días e con diferentes propostas para maiores e para os pequenos e as pequenas da casa. Ciencia ficción para o público adulto e animación para os máis pequenos da casa son as dúas propostas que nos chegan esta semana en da Concellería de Cultura o abeiro do seu programa de cine. Dúas propostas que veñen de aterrar nas diferentes salas comerciais de todo o país e das que poderemos desfrutar mediante 5 pases entre as xornadas do sábado e do domingo. Así, para o público adulto, chega o último de Ryan Gosling, Proxecto Salvación, un filme no que o popular actor estadounidense deixa a un lado o seu coñecidísimo papel como Ken para encarnar a un científico que viaxará ao espazo coa fin de resolver o misterio de por que se está extinguindo o Sol. Durante a súa aventura contará coa particular colaboración dun ser extraterrestre do que se vai facer amigo. No, lo siento, perdona. Soy Grace. Te llamaré Rocky. Estamos por lo mismo. Su sol también se muere. Si vamos a salvar nuestros planetas, debemos comunicarnos. Probaré una cosa. Tenemos unas 250 palabras. Vamos a ponerte voz. ¿Por qué está un maestro en el espacio? ¿No? ¿Por qué está un maestro en el espacio? Probemos esta. Soy Rocky. ¿Me gusta? Ahora tengo un nuevo compañero. Hola, Grace. Juntos somos muy inteligentes, pero nadie ha hecho esto nunca. La hora llega. Querrás decir, llegó la hora. Hay infinitas posibilidades de que salga mal. La nave no se diseñó para esto. ¡Ahora! Si Grace y Rocky salvan estrellas, nos vamos a casa. Para mí es un viaje de ida. No dejaré que Grace morir. Phil Lord e Christopher Miller dirixen este filme que, pola súa extensión de máis de 2 horas e media, obriga a modificar os habituais horarios de proxección. De feito, haberá sesión o sábado ás 7 ás 10 da noite e o domingo ás 7:30 da tarde. E a proposta para o público infantil é de facturación xaponesa e trátase de Your Name, unha produción de 2016, pero que se ven de reestrear en salas polo seu 10º aniversario. A historia está protagonizada por 2 adolescentes que máxicamente intercambian os seus corpos durante un soño e que deberán traballar xuntos para buscar unha solución ao tempo que inician unha relación romántica. Your Name contará con pases o sábado e o domingo ás 5 da tarde. Como sempre, as localidades xa se poden adquirir na web aspontes.sacatoentrada.es e tamén na propia billeteira da Casa do Peso 30 minutos denantes de cada proxección. El día en que cayeron las estrellas fue casi como si... Como si me encontrara dentro de un sueño. Una visión maravillosa. Ese chico y yo estamos intercambiándonos. No me importa dónde estés. Iré a buscarte y te encontraré. ¿Quién eres? ¿Quién eres?
Volve ao motociclismo o Circuito de Velocidade das Pontes, Campeonato Galego de Motociclismo, unha nova proba, acaba de comezar o campeonato e xa ven ata as Pontes. O Circuito de Velocidade das Pontes acolle este domingo a primeira das 7 probas do Campeonato Autonómico de Motociclismo, no que volverán a se dar cita aos mellores pilotos das 4 provincias galegas. Esta será a primeira das 3 probas que teremos nas Pontes, xa que os días 5 de xullo e o 13 de setembro tamén teremos 2 novas citas puntuables para o título autonómico, o que sumarán tamén outros 4 trofeos a disputar nos circuitos da Pastoriza e Forcarei. Malia que aínda está aberto o prazo de inscripción, polo momento xa se confirmou a presenza dunha vintena de pilotos que participarán nas probas de Superbike, minimotos, mini GP 160 e 110, clásicas super series e clásicas de 2 tempos, e que o sábado probarán o asfalto pontés na sesión de adestramentos libres. Iso si, o domingo teremos xa adestramentos cronometrados a primeira hora da mañá e dendo mediodía as 2 mangas puntuables en cada categoría, das que sairán os primeiros líderes da tempada 2026 desta disciplina. Foi todo por hoxe, ata aquí chegamos neste martes. Volvemos mañá mércores, desexamosche que fora do teu interese a información que chegamos, porque mañá volveremos co mesmo, con información local na televisión local. Grazas, de que mañá, boa noite e bo descanso.